Ribeira prepárase para o aumento de poboación que adoita rexistrar durante o verán, incrementando o servizo de limpeza. Procederase a contratación de 5 traballadores, dende o 15 de xuño ao 15 de setembro, para intensificar a limpeza viaria e de praias. Vamos a aumentar o reforzo de limpeza de cara ao verán, xa que a población ribeirense aumenta e debido a isto temos que contratar máis persoal. Se aumenta a plantilla en 5 persoas máis, que levarán praias e tamén levarán o servicio de limpieza de beirarrúas. Os lavacontenedores tamén empezarán a funcionar máis a miúdo, é dicir, antes saían unha ou dúas veces a semana, ahora empezarán a sair entre 4 e 3 días para evitar eses cheiros desprendentes que podan producir. A limpieza viaria tamén se vai executar con produto especial, xa que non estaba contemplado no pliego, pero, bueno, falando ca empresa e chegando a un acordo, pois aumentamos ese servicio porque creíamos que era necesario. Ademais deste reforzo, dende o Concello fan un chamamento á colaboración cidadá instando a respetar os horarios para depositar o lixo nos contedores. Aconsellan facelo preferiblemente a partir das 9 da noite para evitar que permanezan os residuos en descomposición durante toda a xornada, coas consecuentes molestias e malos cheiros que poidan ocasionar. Queremos facer un chamamento á colaboración cidadá para depositar os residuos, especialmente os restos orgánicos e a fracción resto nos horarios especificados no contedor, sobre todo a partir das 6 da tarde e a poder ser incluso das 9 da noite. Dicimos isto porque así os residuos non estarían en descomposición durante todo o día e altas temperaturas nos propios recipientes, algo que xera cheiros en algúns puntos e que dentro do Concello queremos abordar a través de servizos municipais. Queremos reforzar ese servizo de limpeza porque sabemos que hai zonas que precisan un reforzo adicional motivado pola afluencia de xente nesta época e, por tanto, o que pedimos tamén é a colaboración cidadá para que Ribeira estea nas mellores condicións non só para os que nos visitan, senón para todas as persoas que vivimos aquí ao longo de todo o ano.